Hey, benvidos de novo, outra vez, despois dun pouco de tempo, á segunda parte do Tour do Mundo. Antes de nada, quería ensinarvos esta nova capiña que teño, é a primeira, non é nada de outro mundo, dana pola migración que se fai desde as contas antigas de Mojang ás novas de Microsoft, pero está bastante guai e quería vola ensinar. Non sei que vos parece. E aquí é como a vades ver normalmente, casás. Bueno, dito isto, vamos continuar por onde deixamos a última vez. Estábamos por esa zona de aquí, quedaríamos todo eso, incluído ese faro, falamos dese porto e tamén falamos desa pirámide. Vamos comezar, de todas formas, pola pirámide, porque é máis interesante. A ver, vou a ensinar dende enriba, así, pum. Está bastante grande, e a miña idea é utilizar esas dúas islas como medio illas que hai por aí. A ver, queden sin cohetes. Bueno, esas dúas illas tamén poñerlles unhas pirámides ou unha esfinxe. Aquí sobre todo unha pirámide enorme que hai máis espazo, unha esfinxe aí, bueno, xa veremos. Pero a miña idea é facer desto a zona de onde se gardan os obxetos. Pero se vemos por aquí, vou ensinar a entrada. A ver. Esta é a entrada. É unha entrada oculta e a ver se funciona. Ui, diño 2 veces, se chama... Uf, que mala pinta. Nada, isto... vale, abre ben. A idea é que abrir así e que pechara como... E logo pecha con este fío que ten aí. Coas esas ervas. Pero si está un pouco bastante rota, a verdade. Malas noticias. A porta morreu. Nada, intentei salvala, pero imposible. O resto non está... É moi antiga. Estuve intentando por aquí salvar a porta de alguna forma, pero que va. Posible. Outra cosa para a lista de cousas a solucionar. En fin. Bueno, en fin, vou vos ensinar o interior. Está bastante valeiro, que é a pirámide, e a idea era meter aquí todos os cofres cos obxetos. De momento só teño o que fun sacando para liberar a pirámide, e a idea sería expandir cara abaixo, e así ter un montón de cofres e guardar todos os obxetos. Parte diso, pouca cousa teño máis, teño o bico ese que estades vendo, bueno, como dicía, todos estes obxetos que collín do baleirado da pirámide, que, sin máis, a idea inicial era poñelos en cofres, pero dende entón serían as xulkers. Entón, nunha soa xulker entran 50.000 obxetos. E habería que cambiar toda a idea, non teño nada plantexado a esta altura. Bueno, como digo, un plan a futuro, pero sí que sería interesante, sobre todo, ¿no? Ter no que é toda esta pirámide o guardado de obxetos. Logo, bueno, aí estaría aí estaría a portiña, como vedes, é resto moi antiga, que, a ver, é unha pena, porque é unha porta bastante guai, pero xa iba sendo o momento, non? De cambiar. Iba a pasar tarde o temperán, entón, tarde ou cedo. Entón, pois iso. Vamos coller aquí uns poucos foguetes, porque acabáronseme antes. Vamos coller uns poucos. Vamos ir... Bueno, xa, por certo, vos falarei do que como teño ordeado, porque teño bastante orde dentro do Ender Chest e é algo interesante. Pero bueno, eso xa po futuro. Vale. Bueno, así estaría xa explicada a pirámide. Vamos agora a outra zona por aquí, non? Sí. Que me perdo un pouco. Teño que poñer máis chungos, pero non máis aguanta. Entón, bueno. A ver, agora non sei por que parte ir. Expliquemos xa por aquí esta ponte, Vimos da pirámide, entón vou vos explicar por aquí. Empezaremos por faro, porque a casa é un pouco... Como vedes o faro, é o meu... Como a miña primeira construción que intentei facer bonita, pero é un pouco rara, non? Non está mal, pero ten unha forma un pouco rara, non? Porque fixe como un óvalo en vez dun círculo, non sei, queda un pouco raro.
inicialmente era unha montaña igual de grande que esa, e a miña idea era deixalo este nivel e facer aí unha granxa de ferro, pero acabei facendo esa e decidín facer como un faro aí. Ese foi a miña idea, pero non quedou moi así, e sobre todo polas luces de arriba, que eu intentei que se moveran, non? Vamos ver aquí, pero conseguino, pero cando saías do... A ver por onde podo entrar, por aquí, sí. Cando saías do chunk, as luces paraban e quedábanse como estades vendo agora. Entón, non conseguí un efecto que quería, ¿no? Deste faro que está dando voltas. Pero de todas formas está bastante ben. Preferiría que fuera de outra forma, pero bueno. A ver, vamos poñer isto. Teño bastante abandonado, pero bueno. Vamos a poñer a parte de arriba, que non se spawne nada. O que digo, intentei facer un... esta é a parte, a segunda parte, o segundo tellado. Intentei facer un faro, pero ao final acabei no convertindo como nunha zona donde poñer cousas guais, ¿no? Como esta tipped arrow, que é un obxecto non, que non se pode craftear xa, que só se pode conseguir en X versión, ou este arco, que creo que é o primeiro arco que conseguín, ou este jetpack que teño por aí, que é o que se usaba antes para voar, os eses banners, ¿no? Son cousas significativas, ¿no? Por exemplo, este jetpack que se usaba, como dicía, para voar antes de que houbera estes dos foguetes, e simplemente tirábalo e dábache por detrás. Mira, vale, non teño flecha. Vale, deixeina no end, que estuve antes. Xa irei despois por ela, que non me vai levar nadie, pero bueno, teño que ir por ela despois. Nada, como vedes, ao final é como unha sala de trofeos. Teño a cabeza aí do dragón, un par de armaduras, teño aí dunha granxa de obsidiana con wither, a primeira granxa de ouro do que vos falei no capítulo anterior, creo, manzás de notch, que se chamaban, que son enchanted golden apple, que son as que se facían cos bloques, ahora xa non son crafteables, pero bueno, non fixen moitas porque non tiña ouro, pero sempre se poden duplicar, non? E aí esas tortas que non sei a verdad, non sei que fan aí. Nada, eso, ensinar obxetos, como vos decía a cabeza. Esa foi a armadura que utilicei para matar o dragón. Non tiña encantada ni nada, incluso a cabaza por encima. Foi o que usei todo para matar o dragón. E bueno, a ver, en fin, eu creo que o mellor convería facer aí un faro e sustituílo, non? Aí ten un pouco máis de sentido o faro. Pero realmente non sei, porque este edificio, aínda que non sea moi tal, é un pouco emblemático, non? Do sitio. Entón, pois non sei. Igual a idea sería como recubrir e poñer un faro super grande que encapsulara ese pequeno, e así desa forma pois conservas o anterior e tes un novo mellor, non? Tería que mirar por aí, pero non sei. A idea de que o faro sea onde gardas todo, e un faro está aí, por exemplo, a idea de que o faro sea onde gardas todo está ben, pero realmente eu creo que lle cumpliría un recubrimento que sea máis, digamos, faro, non? Vamos coller agora unhas poucas enderpearls que se me están rematando. No, esos son buceos enderpearls, e que teñen a mesma cor. Vamos coller aquí unhas pouquiñas, non? Bueno, xa escollemos todas, xa o rencherei cando volva o vento. Agora, que vos podo ensinar, non? Podemos ir... Aquí mismamente, aquí onde teño unhas lamas e unha ovella, porcos e coellos. Miña idea era facer como unha zoolóxico, e entón teños aquí para cando faga ese zoolóxico, non? Por eso tamén teño eses de aí que os guardei dunha raid. Ui, está cabreado. Teños aquí para o futuro. Vou que habría moito máis que dicir sobre o tema. Están aí guardados dunha raid para cando faga o zoolóxico.
E agora vou-vos ensinar esta granxa que é feita copiada de Tango, se non recordo mal, e leva aquí moito tempo. Como vedes, produceme steaks deses e tamén me produce coiro. E, bueno, o funcionamento é moi fácil. Cando están adultos, daslle aí o botón e mátaos directamente. Solo sale un pouquiño, porque se sale moito tempo a lava non daría os obxetos. E agora, para replantalo, simplemente daslle ao botón da auga, e empezas a dar a comida, non? Para que salen os fillos. E os fillos van salir para ambos lados, porque non caben aí con tantas vacas e ao ser pequeniños pasan polo coquel, basicamente. Unha cousa bastante sinxela, pero, como digo, levo aquí desde a 1.8. Nada, agardas aquí e esperas que crezan, basicamente. Non ten moito máis asunto. Como dicía, antes o único arranxo que ten que facer é ese, de que a lava antes duraba máis, pero xa está. E logo aquí ao lado tamén teño a outra de polos que estades vendo, funcionando, que funciona parecido a esta das vacas, ¿no? Con lava que se gardan os obxetos. Aquí hai uns polos aí atrás, aí máis ou menos, que van poñendo ovos. Eses ovos, cada vez que cae un, lanzas e a ver se sale un novo polo e ao mesmo tempo lanza un pouco de lava. Eso fai que maten os polos cociñados e gárdense aí. Teño bastante cosa aí guardada, pero bueno, tampouco me preocupa moito porque non como eso, ni o necesito. Tampouco das vacas realmente. O sea, non é algo que use. Teño aquí desde o inicio e como paso por aquí bastante, pues está bastante cheo, non? O propio sería facer un can, o propio sería facer un couso máis potente, non? Para guardar. E esas serían esas dúas granxas que levan comigo bastante tempo, a verdade. Esas dúas granxiñas. Logo, isto xa vos lo ensinei, pois aquí os fornos, non? Isto é como unha sala de fornos que fixen para conseguir moito material fundido. É que non se dice fiñado, non sei como se dice. Agora mesmo estaba facendo cristal, creo, pero xa veremos cando volvo a Minecraft agora, porque saliu disparado porque abrín ese cofre que é un trap chest e executa a redstone que é debaixo, sí. Area, entonces estou facendo cristal. Que bueno, agora xa non farei moito máis porque compensame máis utilizar os aldeanos para conseguilo, non? Porque a area hai na que ir minar e tal, bueno, podese duplicar, pero bueno, é mellor conseguir o cristal dos propios aldeáns. De que, bueno, este cristal que hai aquí vírame ben para a granxa de melóns que vos enseñei outro día. Que, bueno, que con esa xa vos contarei tamén, porque, claro, desde que a fixen saliron cousiñas novas para conseguir polvo de oso. Pero, bueno, non pasa nada, xa vos lo contarei no seu momento. E agora vimos esta parte de aquí, que é esta granxa de, bueno, non sei como se chama, de wheat, non sei como se chama en galego, pero bueno, unha granxa bastante básica, pero ten a cousa extraña, no? De que hai en dúas partes. É algo que lle intentei copiar dunha que ten parecida ao Maru, e saliu así extrañamente. Mira, daslle aí e funciona, moves a auga, basicamente. O sea, non ten nada de especial. Son 6 campiños, sin nada reseñable. O único malo que ten é que, bueno, aparte de plantar, esta granxa é máis para que diga bonita que para outra cousa. Como vedes, non teño casi, non a uso casi. E a resto que vai desde aí para aí é bastante antiga. Como dicía, esta granxa é máis para que se vexa bonita, basicamente. Son mellores as de un solo tal. Logo aquí temos como un graneiro que tamén yo copiei de Camaro, e a idea era poñer por aí todo desta wheat en bloques, como vedes no teito. Pero bueno, xa de futuro. E logo temos aquí esta granxa de, como se chama isto? Vale. De Chorus Flower, vale. Pois esta granxa de Chorus Flower
que teño por aquí, que está bastante ben para ser tan pequena, a verdad. E que uso para conseguir así as frutiñas e tal. E tamén teño por aquí, por esta zona, que estou facendo todo o granxeo, pero igual me compensaba máis... plus. Igual me compensaba máis facer outra, noutro lugar, e telo máis separado o asunto. E tamén para conseguir a cor os frutos. Que non teño granxa deso agora mesmo. Non se usa moito, pero os bloques e para eso estaría guai. Claro, a idea inicial era como ter por aquí toda unha zona de granxa, ¿no? Entonces por eso puxen isto aquí ao lado do graneiro incluso. Pero non sei, porque como vedes teño todo aquí bastante parecido, ¿no? En relación. Todo de granxeo, bueno, falta esta zona de aquí, que tamén ten que ver co granxeo, que é para catar, digamos, no, para clasificar cabalos. Segundo sea de bon ou malo o cabalo, irá nun alpendre ou noutro. Entón tú o cabalo polo aí, polo a correr, por esta zona tal, e logo polo a saltar. Por eses muritos. E segundo sexa unha cousa ou outra, bueno, vamos dormir. Bueno, se a primeira parte a veces un pouco rara, é porque me acabo de dar conta de que non gravei o son de nada. En fin, bueno, como dicía, con isto ves como de bon é cada cabalo, vas correndo por aquí e sube aquí, digamos. Pois é de isto de rápido. Logo vas por aquí, salta, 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 co cal acabas poñendo cada cabalo nunha destas cadrillas de aquí e canto máis cerca este de aquí, mellor é, basicamente. É bastante simple e está bastante guai. Problema, outra vez, situación. Igual o que fago ao final, isto é unha montaña que teño a medias de derribar. Sin máis. O que fago ao final, o mellor, é deixar isto como zona de... non sei, de ganadería ou así, como decíamos. Bueno, non decíamos porque non se gravou o sonido. Tereno que gravar ahora despois, para arriba, pero bueno. E o que vos falaba no episodio anterior do... non me pegues. Do recorrido do Minecraft, das estacións e tal, isto era unha estación que tiña pensada aquí para ir coller, entrar aquí, dicir, buah, quero un destes Minecraft, vou para ali, plus, e volvo por aquí. Bastante guai, pero nunca se chegou a implementar con esta estación. Solo se usaba un carril e punto. A brava. Bueno, vale, esta zona, estos tienen que aplanar, todo esto. Esos son os malditos Endermans. Logo, subindo por aquí, esta de aquí, que está aquí xa de auga, é a miña primeira granxa de pesca, sin máis, unha granxa de pesca. E isto antes era zona sin auga. Que foi o que fixen? Inundalo todo. Cal é a miña idea? Que se poda navegar todo por este río. Este río leva hasta bastante tempo, bueno, bastante longitude, pero leva case hasta o mar. Miña idea sería tamén todo por aquí facer que chegue ao mar e conectalo igual conectalo por aquí tamén un pouco, conectalo todo por aquí, por eso o inundei, pasando por debaixo, que este sería antes o segundo piso da miña casa, todo por aquí, e chegando ao tomar. A ver, agora, tal como está, isto é para que suba o barco, tal como está agora é un pouco extraño, a verdad. A idea está ben, pero non sei. Isto terá que cambiar seguramente para que teña sentido. Este é o meu primeiro portal que fixen con reflexo aquí. Bueno, ter que cambiar para que teña un pouco de sentido. Porque ahora, non sei, un pouco extraño. Debería remodelalo, basicamente. Pero claro, non é tan fácil, non son aquí un manitas.
Aquí é unha granxa de Netherworld. Aquí é un señor to chulo, co seu ouro. Aquí é unha mini granxa de cactus, sin máis, non dá nada especial. Como estou aquí está bastante chea, pero non produce casi nada. É polo tempo que levou. Porque aquí, na miña base, paso moito tempo. E logo estes de aquí son os aldeáns. Que teño nunha granxa que xa creo que non funciona de comida. O sea, igual sí que funciona, pero non é das mellores. Xa vos lo digo. Creo que sí que funciona, sí. Debe funcionar. Este Minecraft que teño... Ah, de capturar os bichos aqueles. E eso. Ahora vamos á zona interior. Estes bloques de aquí son os primeiros bloques de cada cousa que conseguí. Que eso logo, máis tarde, terán que ir para ali. Xa veremos que facemos con eso tamén. E aquí, isto é que volou un creeper, non preguntedes. Esta ordenación tan bonita, todo polo medio. Vamos pasar dela, o sea, non ten nada. Solo son un montón de shulkers de cando ordenei aquí isto. Unha bandeira de Galicia. Un mapa da zona. Non está mal, a verdad. Miña idea é ter un mapa máis grande que nos ensine todo e tal. Como vedes, nin sequera está actualizado desde aí. Non sei nin canto, porque isto se non estou equivocado, sí, isto é a zona dos cabalos que vos ensinei. Non está actualizado dende que antes había bosque e montañas e cosas, o sea, imaginadevos. Aquí está a aldea, que seguramente a vexamos xa no próximo episodio, porque para este non dá tempo. Unha bandeira e aquí un montón de obxetos. Están medio ordeados, medio non, pero que va. Teño bastante de todo, pero está todo horrible. O sea, por eso en parte tamén necesito... Non se ve desde aquí? Non. Necesito aquele edificio ali urgentemente. Isto é un mock-up de como se fai un forno automático. Sin máis, de cando aprendí. Aquí é a miña mesa de encantamentos. Como vedes, isto combina moito, non? Son dos cousas que combinan moito. Para nada usei isto porque era o novo e isto porque o tiña máis amado. E isto para nada é unha ampliación así a posteriori e asquerosa. Non. Aquí é para facer a mesa de encantamentos, por certo. E a mesa de encantamentos que teño aquí non a uso casi nada porque teño outro no End, que é onde consigo a experiencia dos Endermans e tal. Pero ao principio usei bastante. E aquí é un mapa que fixen do End. Vin que o facía Izo nun episodio, gustoume, copielle e fixeno. Para que serve? Para nada. Teóricamente, para ver onde están as Ender Cities, creo que se chaman. Estas cousas onde dan elitras e tal. E ir a elas a feito. Non valen de moito, verdad? Pero está bastante guai, por eso teño aquí. Cando faga o cuarto de todo de mapas, pois poñerei ese e ese no mesmo sitio. Aquí antes había unha granxa super grande, que chegaba case o triplo que esta. Chegaba hasta límite de construcción, de... A ver se hai aquí. Sí, hai aquí de melón, de pumpkin, que non sei como é. Calabaza, sí. Non estaba outro, pero era de caña de pescar. Aquí estaba o melón, aquí a cabaza, ou ao revés, non sei. E aquí o caña de azúcar. Por que o quitei? Porque era unha granxa realmente mala. É unha granxa que fixo así mambo jambo nun episodio de Minecraft, solo por mostrar que se podía facer con ese concepto, ¿no? Que era que caía un pouco de auga, que actualizaba uns pistós que facían que se volvera loco a cousa da terra e tiraba as cousas as cabazas e o melón. O da caña de azucre era outro, o modelo clásico, vamos, bueno, non Observer,
pero un reloxo que sale en inglés, clock, un reloxo, cada X tempo sacaba os pistóns e xa está, en fin. Bastante lag me daba a todo isto. Por eso, en parte por eso quitei, e na outra parte é porque isto e isto se irán, é porque desto, incluso desto de aquí, teño idea de remodelalo. Non sei como farei. Igual o que fago é isto, subilo, porque eu quería facer como un castelo, como unha mansión, algo, pero non sei como acabarei facendo, porque isto de aquí é bastante icónico, a verdad. Leva desde o inicio, pero esta zona de aquí non me convence nada, nada de nada. Entón acabarei na quitando. Bueno, aquí teño caña de azúcar, porque era onde farmaba ao principio. Bueno, inicialmente aí tamén tiña unha máis tarde, unha de caña de azúcar, co patrón máis óptimo. Aquí empecé a cavar porque dixen, vou poñer aquí debaixo a granxa. Non, mala idea, a verdade é que non é moi boa idea. De feito, aqueles lamas e estas de aquí tiñas para eso e empecé aquí un pouco a poñelas, pero que va. Tamén empecé aquí a poñer todo lisiño, capa 63, non sei por qué, 63, pero bueno. E de feito tiña aquí xa as vallas para ir poñendo os animais, pero non sei. Igual cunde máis lonxe, porque aquí senón vai dar moito lag. Pero bueno, ahora vámoslo deixar por aquí. No próximo episodio veremos isto de aquí atrás e máis granxas dispersas. Supoño que xa no próximo episodio xa me dará tempo a rematar. Ata logo.